Parémonos a pensar o saudable que comemos, sabedes o que inxerides, non o sabemos. Non todo é san, non todo é tan ameno. Hai ingredientes ao noso organismo alleos, al, aditivos, aceite de xirasol, miles de sustancias que potencian o sabor. Temos o glutamato co seu poder matador. Non pasa nada ata que pase por un erro. Tes fame, non comas tonterías. Comete unha froita na nosa cafetería, esta calmará a túa fame axiña. As trapalladas non, máis fame aínda. Ese color dos chasquis que resulta rechamante, é todo sintético, só tentan enganarte. Derivados do petróleo e algún colorante, e demais sustancias que acabarán por danarte. Producen trastornos, tamén ansiedade. Co paso do tempo mesmo hiperactividade. Cando ti te penses que non é pa tanto, pensa que produce ato máis temido cancro. Claro que está bo do que te estás alimentando, pero é coa túa saúde, é coa que estás xogando. Pra ser máis caro pode ser máis barato, pero é coa propia morte, é coa que estás negociando. Tócanos falar das patacas frixidas, outro xantar con dano que nin imaginas. Un pouco de graxas e un pouco de toxinas, e de aí sai un resultado que se fai coa túa vida. A goma xantana comémola sen decatarnos. Comida, bebida e xeados, ninguén de nós coñece os seus danos. Mais cando che rebenten os riles falamos. O refresco máis comercializado é adictivo, está feito incluso por algún corrosivo. Descalcifica os osos, dana teu organismo, e incluso trae problemas dentro do metabolismo. Úsase para limpar óxido en motores. Se queres bebelo é que che falta un tornillo. Provoca dano cerebrais e perda de memoria, o menos que darás en olvido. Chega o momento de falar dos chocolates, productor do acné, grans e destructor da pubertade. Se queredes presumir dunha boca saudable, deixa de ese vicio, productor de caries. Se queres presumir de tableta ou ventre plano, chocolate puro que fai menos dano. Só che quedan agullas e pinchazos a diario, pois o chocolate trae diabetes de regalo.